noso xogo do vaso pelota, que vai a ser este e se trata de encestar unha pelotiña que é difícil dentro da cesta. Seguro que vos sodes máis habilidosas que a min. Bueno, o material que imos a necesitar son estes rolos do papel higiénico, un cartón para facer como base que teñamos por casa, pode ser a tapa dun cartón de ovos ou calquera outro cartón, fío, papel vello para facer a boliña e despois pegamento de barra, tesoira, unha regla para medir o fragmento de papel para decorar o noso vaso e personalizalo. Ben, vamos a empezar. Primeiro, cortaredes un cachiño de folio de 13 por 7 centímetros que xa podedes ter decorado. Despois, para facer a construción do vaso, vamos a marcar unha liña de 1,5 centímetro aproximadamente para logo coller as tesoiras e cortar así, en varios cachitos. Agora o que facemos é doblalo para dentro porque isto vai a ser o que nos axude a pegar a base do que vai a ser o noso vaso. Vale? Así facemos un poquinho de presión e tamén o que marcamos agora é a base. Vale? Marcades a circunferencia en outro cartón e a recortamos. Aí está. Seguinte paso. Vamos a construir a boliña e atala ao fío para logo introducilo aí. Collemos un papel vello que teñamos pola casa, de un xornal, por exemplo, e facemos unha pelotiña moi apretada, todo o que poidamos. Cortamos o fío, tamén 30, 40 centímetros, un pouquiño máis. E facemos o máis redondiña que poidamos a pelota. Lle vamos dando voltas. E cando a teñamos ben apretada, a atamos. Agora que temos atado, vamos a ter que enganchalo na nosa base de papel. Para iso, pois, mesmamente con un boli, o furamos polo medio. Vale? E ese para empezar, e se temos outro lápiz ou algo máis forte para facerlle o buratiño un pouco máis grande, o podemos deixar así. E agora introducimos o noso fío. E volvemos a pechar o buratiño e atamos. O último paso xa, casi, é pegar a nosa base no vasillo con pegamento de barra. E así tamén o fío vai a quedar pegado moito mellor. Moi ben. E facemos presión durante uns minutiños hasta que se pegue ben. Está ben seco o noso pegamento e xa temos decorada a nosa cinta. O que facemos é pegala arredor do noso vasiño. Eu, por exemplo, lle puxen xogo do vaso pelota e lle fixen uns debuxiños que podedes decorar o vosso gusto e xa directamente empezar a xogar.